Ola, son José Luis Fernández e presente polo Partido Socialista polo Concello de Salvaterra de Miño en Pontevedra. Para os socialistas en Salvaterra o prioritario é volverlle a unhas finanzas municipais saneadas. Para iso tomaremos de urxencia varias medidas no primeiro ano da nosa presenza no Concello. Entre elas, suspender os soldos aos cargos políticos, suspender o pagamento aos grupos políticos dos seus axudas e subvencións, suspender o emprego dos automóviles municipais a disposición dos políticos e, en fin, presentar un orzamento. A seguinte prioridade é ir a un plan urbanístico municipal que faise de necesidade para acompañalo coa implantación da Plisán. Queremos que o Concello sea a solución e non o problema, e queremos que as parroquias pesen tantos como o centro. 32 anos de mal goberno levan a un Concello a unha situación financeira insostible. 1 millón de euros de remanente de tesorería negativo en 6 millóns de orzamento. Temos que acabar con esa economía do despilfarro, temos que acabar con esa economía de unha política fos, festas, obras e subvencións, para ir a unha política que teña en conta os cidadáns por riba dos intereses particulares de quen goberna.